Boiro Novo levará ao pleno unha moción para a adhesión do concello á Rede de Cidades pola Bicicleta. Esta iniciativa ten como obxectivo fomentar o uso da bicicleta como principal medio de transporte. Boiro Novo de anunciar que vai a propoñer ao pleno da Corporación Municipal o acordo de adhesión do concello á Rede de Cidades pola Bicicleta e o sistema de rexistro de bicicletas que puxo en funcionamento esta rede. Así mesmo, pretende dotar do crédito preciso nos presupostos municipais para cumprir coas obrigas da rede. Esta iniciativa ten como obxectivo intensificar a promoción da bicicleta como medio de transporte, como así o indicou Dores Torrado. É unha rede na que participan eh, os distintos concellos que teñen unha especial, eh, que realiza unha especial finca pé no desenvolvemento da, do uso da bicicleta nos seus concellos e que permite, de algún xeito, pois, compartir experiencias, elaborar proxectos, eh, conectar eh, e, e buscar asesoramento para para unha boa execución de todos os proxectos que se están desenvolvendo no, no, no noso Concello e tendo en conta de que o, o, A Consellería de Deportes non ten unha competencia directa a hora de poder aderirse ao Concello de Boiro directamente nesa rede, que senón que é o Pleno Municipal o que debe adoptar ese acordo, pois o trasladamos a través do Grupo de, de Boiro Novo esta, esta proposta si mesmo pretende a elaboración dun proxecto técnico dun carril bici que permita a conexión de todos os núcleos cocas urbano que supón conectar o carril bici eh antigo co coa zona de pistas deportivas, eh piscina municipal eh eh e centro de ensino e en este momento pues, está traballando tamén no no desenvolvemento de novos proxectos en particular o que sería conectar a parroquia de Lampón, escarabote co carril bici actual e tamén en estudio pois eh, o análisis de como elevar o carril bici ata, ata Cabo de Cruz. De xeito que, de, algún, de alguna forma, pois, teríamos conectado a través dunha rede verde, dunha rede de carril bici, eh, os, os núcleos de poboación máis importantes do noso Concello. Desde Boiro Novo sinalaron que agardan contar co apoio do Pleno da Corporación para así incluir a Boiro nas dinámicas do fomento do uso da bicicleta entre as distintas cidades españolas.